Son Celtia, do Club de Lectura do IES Pedra da Águia da Ponte do Porto. Hoxe vouvos a presentar Un Mundo Feliz, ou como originariamente se chama, Brave New World, escrito por Aldous Huxley en 1932. Este escritor inglés baseouse en La Tempestad de William Shakespeare. A continuación, vamos a explayarnos con o tema deste maravilloso libro. Un Mundo Feliz baséase nunha sociedade futurista, máis ben sexista, na que se creaban os bebés en un laboratorio, o Centro de Incubación e Acondicionamento de Londres, eran fabricados nunha probeta e somatizados para que fixeran das súas vidas o que se creía correcto, é dicir, para que seguísen o camiño para o cal foron diseñados. Ten unha certa relación coa actualidade, pois na actualidade o noso soma, como din no libro, é a televisión que nos incita a comprar, incítanos a actuar de certa maneira, igual que no libro, que os bebés eran incitados a dormir determinadas horas para adquirir uns conocimentos, para adquirir uns comportamentos, e cando se salían un pouco dos seus límites, eran somatizados para que así fixeran o que en realidad estaban acostumbrados a facer e o que tiñan que facer. Que é iso do soma? Pois vamos a ver. O soma viña sendo unha droga, entre comillas, que cando algún dos nenos non se sentía completamente feliz, pero bueno, que nunca chegaremos a saber cal era a súa felicidade completa, cando en realidad non tiñan nada con o que comparar a súa felicidade. Pois se nunca puderon sentir o sufrimiento, tampouco podían saber completamente o que era a felicidade. Con lo cual, pois, somatizábanos esa droga, axudáballes a... Si se sentían un pouco mal, soma. Total, somatizábanse, eran felices, para eles xa tiñan a vida completa. A miña persoaxe favorita é John el Salvaje. É o máis humano, pois é o fillo do director do centro con unha humana da reserva. Os da reserva, el foi criado ali, e para os demais, os da reserva eran salvaxes, pois ao non estar incluídos dentro do seu centro, tiñanos como salvaxes, pois criábanse en liberdade. Esa liberdade é a que busca John nos libros, na religión, cousas que eran prohibidas para os demais. Recomendo este libro porque para min, máis que unha novela de ciencia ficción, considero en parte un libro de psicología, pois apréndenos a que non sempre todo o que nos enseñan é o correcto, nin o que fai todo o mundo ou seguir a unha multitude é o correcto, ao mesmo tempo que nos enseña a pensar por nós mesmos, a non deixar que nada nin nadie nos controle.